Poema dos Caneiros de Uxión a Bonaira Mandeu inor de o da noite As ondas do río de Balaban Lenes Levando as barcas soltas por infindo do mar e a noite Sobor das barcas as mulleres O viño, as viandas As ondas do río de Balaban Lenes Levando as barcas soltas por infindo do mar e a noite Comemos e bebemos pra redicia As ondas do río devalaban lenes levando as barcas soltas pro infindo do mar e a noite. O viño e as viandas erguense a loa chea. As ondas do río devalaban lenes levando as barcas soltas pro infindo do mar e a noite. Cando o viño roxo non perde a cor no cor xa non abondaba nosa sede, chegamos os beizos a vasos moi fondos. As ondas do río devalaban lenes levando as barcas soltas pro infindo do mar e a noite. As mulleres eran verdadeiras como viño. As ondas do río devalaban lenes levando as barcas soltas pro infindo do mar e a noite. A medida que o tempo pasaba, alongábame da morte. As ondas do río devalaban lenes levando as barcas soltas pro infindo do mar e a noite. No milagre longo coidei seguir sempre nas barcas devorando.